moi boas. Estamos na Cidade da Cultura. Vou participar na carreira Camiño das Letras que une o Pico Sacro con aquí, coa Cidade da Cultura, unindo Boqueixón e Santiago de Compostela, con un percorrido de 15 km que fixen a miña única victoria xa no 2000, xa non me acordo, 2016 ou así, debeu ser. E nada, o obxectivo será intentar igualar o podio do ano pasado, a ver se consigue. Vai estar complicado, que non estou adestrando moito. Entonces, a ver, vamos coller o autobús que nos leva hasta o Pico Sacro e xa nos vemos ali agora. Bueno, pois estamos no Pico Sacro, vamos acabar de cantar e xa para saída, que faltan 5 minutos para salir, e a ver que tal. Fai un frío aquí arriba, mi madriña. Bueno, vamos a acabar de cantarlo. Para a saída é un bom momento tamén para facer levantar as maus a todos os corredores. Veña, manos arriba, manos arriba. Ai, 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 os quero ver aí. Un fuerte aplauso, como no. 5. No hai fin. Saída. Saen xa os corredores, corredoras de 200 kilómetros. Estamos correndo moi. Kilómetro 12 aquí. Isto ainda non empezou, pero que se nota. Kilómetro 5 a 3.22 de media. Tamén era todo ben xa. A ver o partido de agora como vai. Kilómetro 10 a 3.42 y subiendo. Ahora que queda se va a ir todo para arriba hasta Ciudad de Cultura.
meu momento. Imos os dos morrendo, sí. Imos os dos morrendo. Entrada viñeta de dous Migueles, Miguel Parcero, Miguel Iglesias. Hemos echado 6 primeros aquí en la casa. Pois ata aquí o que foi a carreira Camiño das Letras. En canto ao meu resultado acabei quinto e primeiro da categoría, mesmo resultado que na prova anterior, con un tempo de 58 minutos e 36 segundos. Nesta prova non hai trofeos ás categorías, xa que dan libros porque é o Día das Letras Galegas, que foron estes: Flashes volumen 2 de Úrsula Heinze de Lorenzo, Gramática xeroglífica de Carlos Medrano e Mulleres de Rocha e Area de Teresa Pérez Tigre, que dá a casualidade que foi a miña directora cando estive estudiando no Instituto en Silleda. Obxectivos conseguidos, xa que mellorei o posto absoluto, mellorei o posto da categoría e mellorei o tempo que teño nesta prova, mellorando o tempo en 1 minuto e 16 segundos. As sensacións foron moi boas e creo que conseguín mellorar porque na saída baixando polo Pico Sacro deu unha sensación de que fomos máis tranquilos que outros anos, o que fixo que chegara con máis forzas á zona de correr e ás subidas finais. Outro motivo foi que o cámara oficial da prova me pillou nas subidas e había que aparentar que ia con forzas e que subía ben. O percorrido igual que o ano pasado, con esa saída baixando o Pico Sacro e dende aí ata o quilómetro 5 máis ou menos todo favorable. Logo viña un constante sube e baixa con algunhas pendentes duras e xa cando chegamos ao quilómetro 11 prácticamente todo para arriba, coa subida a Angrois e a subida polo Bosque de Galicia que che dan ganas de botarte a andar, para chegar á Cidade da Cultura onde estaba situada a meta. A distancia final polo reloxo foi de 14,7 km. O prezo por participar foi de 10 euros e os puntos positivos, pois a parte da prova de 15 km na Cidade de Cultura había unha prova de 5 km, a entrega de dorsais o día previo ou o mesmo día, outra cousa non, pero para a zona para aparcar na Cidade de Cultura máis que suficiente, servizo de autobuses ata a saída, servizo de guardarroupas, voluntarios nos cruces máis perigosos, 2 avituallamentos intermedios líquidos, o avituallamento final moi completo e un ano máis con degustación de ternera gallega, zona de fisioterapia, servicio de duchas que hai que ir en coche pero queda preto, e agasallo deste diploma e de outro libro, Verín Verín de Xosé Carlos Caneiro. Os puntos a mellorar, pois a entrega de premios creo que foi bastante tarde, sobre todo os que correron os 5 km, que igual estiveron esperando 3 horas desde que acabaron de correr. Recorda que podes seguirme nas redes e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a prova e vémonos nas carreiras.